O Cifcoroso ten xa máis do 90% da súa oferta formativa completa no réxime ordinario, a falta de encher prazas en elaboración, procesos de calidade e mantemento industrial. A nivel galego, máis do 60% dos ciclos de FP ordinarios están xa cheos. A formación profesional está a ter unha gran acollida en Galicia. Cada vez son máis persoas as que optan por esta alternativa e os datos de matriculación rexistrados ata o momento así o certifican. O 60,66% dos ciclos de réxime ordinario para o curso 27-28 na comunidade complétanse na primeira adxudicación, cifras que son aínda maiores no Cifcoroso. No noso caso, o 95% está coberto. Os ciclos ordinarios ou xerais están todos cobertos, menos 3. Vale, quedanos plazas aínda no ciclo medio de elaboración, quedanos plazas no ciclo superior de proceso de calidad e no ciclo superior de mantemento industrial. E despois tamén sí que aínda temos liberado os ciclos duais intensivos. Por exemplo, o de obra de interior e rehabilitación temos plaza no de mantemento electromecánico con Gealsa e temos plaza tamén no de calor. Vale, ese sí que ainda quedan bastantes prazas e a xente pode vir a inscribirse e realizar as entrevistas pertinentes. En comparación ao ano anterior, este curso FP está a ter aínda máis demanda polo auxe deste tipo de formación. Notamos un incremento altísimo. Hai ciclos nos que a lista de espera é de 40 e 50 persoas, sí. Ciclos medios de electricidade, ciclos medios de electromecánica de vehículos, están desbordados. Vale, sí, foi un boom este ano, sobre todo ciclos medios, máis que nunca. Pero eu animo a xente, aínda que desde onte, día 14, liberouse na páxina de FP, na páxina da Xunta de FP, podese ver que ciclos sobraron en todo Galicia. E ali poden ver os nosos, que en Coroso acaban de liberar tres ciclos ordinarios e tamén se liberaron un montón de ciclos duais. Tamén están dispoñibles prazas na formación acelerada, novidade que se implantou o pasado curso e que está a ter tamén moita demanda. O Cifcoroso impartirá 2. Un da rama de electricidade, concretamente montaxe e mantemento de instalacións eléctricas e redes de baixa tensión, e tamén temos liberado un ciclo acelerado de produción da industria alimentaria. Así que animo a que a xente se apunte a esa formación acelerada, que só dura 9 meses e reciben un certificado profesional. Segue a haber prazas no ciclo de obras de interior que estará aberto todo o mes de xullo. Como se pode apuntar unha persona a un ciclo liberado? Xa non hai que andar con tanto papeleo como fixeron no mes de xuño. Agora mesmo interesaste un ciclo liberado, apareces na secretaría do instituto que te interesa e pides a praza. E vai por orden de chegada. Vale? Así que recomendo ir rapidamente ao instituto que te interese e levar xa toda a documentación para no momento de chegar ali xa gestionar todo. Porque os ciclos liberados son así. Xa entras por orden de chegada. Ademais de notar o auxe na FP, estás a registrar un aumento na nota de corte. Moitas persoas que tiñan 5 ou 6 na ESO, agora mesmo non están entrando nos ciclos. Así que, moi atentos futuros alumnos de que teñen que sacar boa media na ESO ou no bacharelato para tamén entrar na FP. Antes só facía falta boa nota para a universidade, agora mesmo un ciclo medio ou superior de Galicia requere unha nota boa. E xa non digamos nunha cidade grande, céntrica. Debido á gran demanda que hai nas matriculacións, o Cifcoroso poderá alcanzar este ano os 500 alumnos. E os estudantes non só veñen da comarca. Normalmente era moito do Barbanza, pois están chegando moito rapaz de Santiago e arredores, moitísimo, que non tuveron plaza ali, no seu concello, e veñen para Ribeira. E, por experiencia, moitas veces os rapaces que veñen a Ribeira un ano xa se quedan, o segundo ano e acaban aquí. Pero sí que notamos Rois, Bertamirán, Sames e Santiago, padrón moitísimo este ano, sí. Os estudantes tiñan ata hoxe a 1 da tarde para confirmar ou renunciar á praza adxudicada. A segunda matriculación está prevista para o 20 de xullo e a terceira para o 27. O alumnado que quedou en espera poderá ter opcións de anotarse no ciclo desexado, polo que deberá estar atento á web da FP da Consellería de Educación.